Pois moi boas tardes a todos e a todas que estades aquí. Hoxe poñemos o broche de ouro destas primeiras xornadas históricas de Ribeira, pois falando dun riberense, Xosé Ramón Barreiro Fernández, historiador que lle deu voz á Galicia contemporánea. Tamén me gustaría agradecer a presencia da súa viúva, que está aquí con nós, e a historia de Xosé Ramón vai ser contada por un relator que é tamén veciño de Rianxo, que é Xosé Luís Aseitos. E, bueno, pois, Xosé Ramón Barreiro trátase dunha das figuras máis sobranceiras da crónica histórica do século XIX e XX de Galicia, e do que neste ano conmemoramos o seu 90 aniversario do seu nacemento. Dirixiu a Real Academia Galega dende o ano 2001 hasta o 2010, etapa na que impulsou a modernización da Academia e a proxección exterior da lingua galega. Licenciado en Dereito Canónico pola Universidade Gregoriana de Roma, en Filosofía e Letras e doutorado en Historia pola USC, membro do Instituto Galego Padre Sarmiento, do Consello da Cultura Galega e do Seminario de Estudos Galegos. E a persoa que nos vai a falar del pois é Xosé Luís Aseitos, como dixen antes, rianxeiro, pertencente á comarca do Barbanza, profesor, membro tamén da Real Academia Galega, estudou Filosofía e Letras na Universidade de Santiago e licenciado en Filoloxía Románica na Universidade de Salamanca. Mestre de Filoloxía Galega e a quen se debe o seu achegamento ao século XVIII. Foi catedrático de Lingua e Literatura Castelá no IES Rafael Dieste da Coruña, cidade na que reside e onde exerceu a súa profesión desde 1989. Tamén é profesor titor na UNED, na súa sede da Coruña, conferenciante, participou como relator en congresos sobre o exilio e sobre distintos escritores galegos. Organizou os congresos de Luis Sebane e Rafael Dieste e colaborou en exposicións relacionadas co libro galego en Argentina e coas biografías de Dieste e de Castelao. Autor de dúcias de textos, e colaborador de revistas que conta con múltiples recoñecementos. Pois agradecémolle moitísimo a súa presencia, que se achegara a estas jornadas e, bueno, pola miña parte, pois pasolle a palabra. Bueno, boa tarde. Poucas cousas máis gratas que conviden a un a falar dun amigo, e ademais dun amigo querido e admirado nestes tempos tan ábregos e tan convulsos, que a un conviden a falar ben dun amigo que se admira. Creo que é unha cousa xa casi insólita, por eso veño tan a gusto, lóxicamente, a facelo, non? Ainda que vou falar fundamentalmente da súa obra, non vou falar da súa biografía, da súa relato de vida, pois é evidente que todo o que de importante teña a súa obra podes aplicar á persoa, porque a obra, en definitiva, non deixa de ser palabra pronunciada polo autor, non? É-me grato especialmente por facer isto públicamente, porque as palabras pronunciadas en público teñen sempre unha certa luminosidade e dan un certo carácter de realidade ao que decimos, non? O que eu vou decir do profesor Barreiro non é cuestión de especialistas ou de grandes historiadores, pode facer calquera lector, non? É dicir, calquera lector podería facer precisamente isto, porque é unha obra moi asequible, é unha obra importante, é unha obra que é necesario en moitos aspectos da nosa historia, pois lela, non? De feito, alguén me preguntou, unha vez que souberon desde Rianxo, oi, vas falar de Ribeira, están celebrando o centenario, 120 anos da conmemoración do título de cidade de Ribeira. Bueno, pois tamén iso ten unha explicación moi doada e moi antiga, por outra parte, non? En todas as excertas retóricas, as retóricas completas non nos chegaron a nós, do mundo clásico greco-latino, íbanse creando pautas para falar da brevedade da vida, para falar do momento de morrer, para falar dos momentos placenteiros da vida. Todos teñen nome latino, non? Memento mori,
Tempus Fugit, Locus Amoenus, e hai un destes tópicos recollidos nas retóricas que é de laudibus urbim, é dicir, dos eloxios das cidades. Que recomendan aí? Pois que se debe falar, por exemplo, da ben guardada que está das grandes murallas, da fortaleza das murallas, que era moi difícil tomala, da fertilidade dos seus campos, dos ríos que a bañan, dos monumentos importantes que teñen, e claro, tamén de os homes, tanto por plumas notables, tanto por plumas como por espadas. Eu, sempre que teño que exemplificar este tópico, recomendo que se lea o magnífico soneto que lle fai Góngora a Córdoba, non? Que acaba dous versos que di o célebre cidade mía, tanto por plumas como por espadas. Pois esta é a razón pola que cae perfectamente que cando un celebra a proclamación dunha cidade, pois un home ilustre, nacido aquí, que tamén explica por que hai a pugna entre cidades, vilas e povos por ser a cuna de nacemento, sin ir moitos kilómetros alá, hasta hai pouco, a tremenda rivalidade que había entre Pobra e Vilanova por Valle Inclán. Por que? Pois ese é o motivo. Por que? Porque estes son os homes que de alguna maneira dignifican e proporcionan grandeza ás cidades que os veu nacer, donde os naceron en definitiva, non? Tanto, creo que acae perfectamente esta cuestión. Falando da obra, que me atopei? Que se achegue á bibliografía do profesor Barreiro atópase con decenas de libros, un total de 45, sin contar os que é coautor, e centenares de artigos. É obvio que simplemente a lectura deles ocuparíanos unha hora, e moito menos comentalos, non? É dicir, sería prácticamente tarefa imposible, non? É dicir, entonces, como vou a abordar toda a obra realmente e significar a importancia que esta ten? Pois vou a fixar en 7 ou 8 ideas vertebradoras. Que son as ideas vertebradoras? Pois son esas ideas que conforman a poética historiográfica dele, que, de alguna maneira, son cuestións que están en todas partes, forman parte das súas preocupacións e son levadas directo ou indirectamente a casi todas as súas publicacións. De tal maneira que, por aí vou a empezar, explicando as principais ideas vertebradoras. Vou a fixar solamente nas que son máis perceptibles para calquera lector, non? Hai unha cousa que se fixa alusión aquí na presentación, cando se fixa alusión aos seus estudos de filosofía cristiana, eclesiásticos, etc., e que casi sempre se refuga. Para min, creo que foi na súa formación unha etapa fundamental, porque, pois que Barreiro non foi un curiña, non? Barreiro entra xa co bacharelato no Seminario Maior, é un alumno destacado, vai a facer uns estudos con moito aproveitamento, vai a ser becado a Roma, na Universidade Gregoriana, vai ser protegido polos coengos intelectuais e polo propio Quiroga Varela ou Quiroga Palacios, e, lóxicamente, algo importante. Ademais do aproveitamento académico, filosófico, teolóxico, fundamentalmente, pois vai a entrar na dinámica administrativa e xerárquica da Igrexa, porque coño o momento do Concilio Vaticano II en Roma, vai a facer amistades de distintos países e vai a observar toda unha panorámica desde unha perspectiva e desde unha atalaya especialísima. De tal maneira que desde ese primeiro momento hai algo que para mí me parece xa fundamental, que se convirte en ideas madres, en ideas que van a labrar, en definitiva, gran parte da obra de Barreiro, non? Primeiro, é a consideración da cultura como conversación. Creo que é algo fundamental.
E máis, cando lemos un libro de historia, calquera dos libros que ele publicou, hai sempre un lector implícito, hai sempre un lector que se sinta aludido cando lee e que o anima a seguir lendo. Ese é o lector implícito que chaman no mundo literario, pero que é moi presente, está moi presente en toda a obra de Barreiro, non? E claro, ese sentido conversacional da cultura está asociado ao mundo da lectura, evidentemente. El é consciente inmediatamente que a lectura crea comunidades invisibles de solidariedade. É dicir, que hai un diálogo invisible, hai unha comunidade invisible que se forxa a través de lecturas comuns e do debate que estas, lóxicamente, producen. Toda a preocupación que desde o primeiro momento o profesor Barreiro ten polo mundo do libro, polo mundo da conversación, como docente, etc., parte xa justamente deste primeiro momento, non? É dicir que incluso outro aspecto moi importante que vai a producir obras que pasan máis desapercibidas, pero desde o estudo da ortodoxia católica inmediatamente vai a fixarse desde o primeiro momento, curiosamente, na heterodoxia. Hai unha obra magistral que pasou desapercibida e moi pouco lida pola pandemia, que é justamente Os incómodos intelectuais, que é un estudio conceptual da heterodoxia intelectual en Galicia. Conceptualmente é a primeira vez que se achega a ese mundo. E fixo o profesor Barreiro nunha obra magistral na que intenta a biografía desde esta perspectiva de 4 personaxes fundamentais, importantísimos, como era Freire Castrillón, entre eles, Fandiño, e o pai de Valle Inclán, Francisco María de Valle Inclán, que é outro dos que integra do que relata a biografía nesta obra dos incómodos intelectuais. É dicir, que xa desde o primeiro momento se prefigura a importancia da lectura, a importancia do debate e a importancia da conversación. Unha conversación que, repito, o libro non é que non forma, o libro e a lectura forman parte desa conversación, desa comunidade invisible que nos permite traspasar límites temporais, porque a lectura, lóxicamente, podemos ler a Sócrates, podemos ler a Platón, e ao mesmo tempo dilucida un debate que é un debate clásico, como tantas cousas que nos parecen tan actuais. Sócrates tiña un gran desprezo pola cultura escrita, polo libro. Decía que todo absolutamente debe xirar na conversación, non? Douso paradoxo que se Platón non recolle os seus diálogos por escrito non teríamos noción do que el nin das súas teorías. Pero é evidente que ese mundo da conversación isto sigue activo nas persoas que son capaces justamente de percibir que cada lectura do libro é un encontro con grupos de persoas invisibles, etc. E claro, decátase de cos medios de comunicación, a prensa, o libro, en definitiva, é o que está revolucionando o mundo das ideas, que está sustituindo curiosamente ao púlpito. É dicir, que desde o primeiro momento, por tanto, non nos pode sorprender a magnífica biblioteca que ten, que dirixe as revistas, que montase unha editorial como Pico Sacro, porque desde o primeiro momento, e son as empresas primeiras que ela comete, que faga a historia da imprenta. Non é azaroso como unha persoa que de repente lle din, oye, un tema moi interesante. Non, isto forma parte dunha estructura de traballo, dunha estructura intelectual. É dicir, que ela chega xa á imprenta porque sabe que está descubrindo a imprenta, está poñendo, lóxicamente, como visible, como referencia importante, o que eso significa como aspecto revolucionario, non? Portanto, aí temos as primeiras ideas vertebradoras. Eu ainda que tiña todo isto escrito, porque ao final, sen darme conta, nestes últimos 5 anos, de cousas que me encargaron e demais, pois teño 40 páxinas escritas, pero sería aburridísimo que me pusese aquí a ler 40 páxinas,
porque non é cuestión. Penso que é mellor facelo de viva voz, non? Incluso hai un aspecto que a todos os expresidentes lle fan un retrato para colgar, para pendurar no salón de actos da Academia, non? E cando lle fan o del, el quixo que puseran unha pequena lenda: nula die sine linea, non? O sea, ningún día sin unha línea, que aparte do estímulo que pode ter de traballo, de convidar ao traballo, non? O sea, ningún día sin escribir unha línea, é fundamentalmente recalcar a importancia do escrito, a relevancia da liña, a importancia do libro, en definitiva, ao que ele dedicou tanta paixón e tanto estudo, non? Outro feito importante e vertebrador de toda a súa obra, eu penso que este quizá o máis importante, porque atinge toda, absolutamente, abranga toda a súa obra, é o feito diferencial de Galicia. É dicir, Barreiro percibe desde os primeiros estudos justamente as características singulares que ten Galicia e as dificultades que afrontou históricamente para que fora coñecida na súa propia singularidade, non? Hai un exemplo moi representativo para min, o máis claro. A Revolución de 1846 en Galicia, o que despois é máis popular a través do monumento de Carral, os héroes de Carral, etc. Isto, na historiografía española, está sempre considerada como unha tantas das asonadas militares que se daban no século XIX en España, os militares liberais, os militares na masonería, etc. Vai ser a partir de Barreiro o que non conseguiu Tetamanci de que a Revolución de 1846 fose o primeiro chamamento e a primeira chamada de atención de naturaleza política ou cultural sobre as peculiaridades de Galicia. É un levantamento en favor justamente das liberdades políticas por Galicia. E ele faino nesa obra, que é unha obra canónica, é unha obra que hoxe todo o mundo ten que pasar por aí, exactamente, non? En Galicia non houve carlismo, o carlismo foi unha guerra allea que non nos ten. O carlismo gallego foi importantísimo. Por qué? Porque había un sector do clero moi activo e moi importante que era carlista. Aí está a outra monografía. É dicir, foi galeguizando episodios históricos importantes que pasaban desapercibidos. É dicir, que e non digamos xa, por exemplo, o celtismo, non? É dicir, o celtismo foi sempre motivo de gran polémica. Por qué? Porque quen enarbola o celtismo? Murguía esencialmente, como carácter diferenciador, non como carácter étnico, non? Explicou moi ben Barreiro en moitas ocasións. Pero que foi motivo de tremendas polémicas, de durísimos ataques que tuvo que padecer en solitario naquele momento, pois Murguía, non? Murguía foi un personaxe totalmente descoidado pola historiografía galega, e pode dicir Murguía era o marido de Rosalía, e un home pequeno e cheo de anécdotas e pouco máis. É dicir, que lle dedica o Día das Letras Galegas a Murguía, quen promociona a publicación do seu monumental epistolario que dá noticia de todos os feitos, de toda a intrahistoria de Galicia do século XIX, pois vai a ser Barreiro, que o culmina curiosamente cunha magna biografía nun país sin biografías, curiosamente, non? É dicir que aí está o feito diferencial de Galicia, que ele trata documentalmente con sumo cuidado, e que de alguma maneira son toda unha serie de obras canónicas sobre temas concretos. Outra idea vertebradora, creo que de suma importancia. A historia non é solamente unha sucesión de feitos e unha descripción do noso pasado, con a veces xuizos de valor sobre determinadas cuestións, tal como pode facer a xustiza. Para Barreiro a historia ten un valor ético
e moral que el procura xustamente no mundo da biografía, no mundo individual. A historiografía, non digamos a galega, que sempre foi detrás da castelá, e que Barreiro a súa cátedra de Historia Contemporánea de Galicia, pero non porque o diga a cátedra digo porque ele se dedicou a Galicia. É dicir, así como hai casos ao revés, que un hereda o nome dunha cátedra, foi ele o que realmente conquistou ese nome cos seus estudos, non? Bueno, pois, ele vai a fazer non só a de Murguía ou a destes incómodos intelectuais, senón que ele fixo biografías anteriormente de parlamentarios, é dicir, buscando sempre o individuo, buscando sempre a responsabilidade social, política ou económica, en algúns casos, das personalidades. A historiografía chega un momento en que, baixo o auspicio do marxismo e dos anales de Francia, pois non valorou esa individualidade. Ponía o acento, todos éramos un pouco resultado da situación económica. De tal maneira que se descoidou totalmente a biografía. Barreiro recuperouna para a cultura galega, para a historiografía galega, e podíamos seguir poñendo exemplos concretos, non? De todas as súas. Outra parte importante é o destacar a importancia que teñen o desenvolvemento das liberdades democráticas as institucións. É dicir, as institucións, o funcionamento e o respeto institucional é a garantía desas liberdades. Barreiro pasou revista ás principais institucións capaces de garantir esa posibilidade de defender Galicia, defender a súa personalidade, empezando pola da Universidade de Santiago, non? É dicir, lóxicamente, que non estivo precisamente sempre ao servizo das ideas diferenciadoras, el feito diferencial, pero Barreiro fixo a historia deso, pero dedicouse e historiou o Seminario de Estudos Galegos, a defensa da capitanía, cando foi no ano 1893, é o gran historiador dese suceso, un suceso que parece anecdótico, pero é un suceso clave na defensa dunha institución galega para Galicia, cando a Murguía e os regionalistas os acusaban simplemente de ser coruñesistas, de ser un episodio local. Bueno, Barreiro desentraña toda a documentación e pon nos seus justos términos de como a defensa da capitanía é unha defensa dunha institución auténticamente galega. Temos xa toda unha serie de puntos de reflexión nos que inciden directamente na súa obra, non? Si quixéramos agora, eu teño unha pequena colaboración que fixen, non sei agora exactamente, a que decía Xosé Ramón Barreiro Fernández algo máis que un historiador, non? Bueno, un poidera pensar en que é algo máis, pois, bueno, por que algo máis que un historiador? Por varios motivos. Unha delas é que, por exemplo, hai unha polarización, moi especialmente na cultura galega, que é entre a cultura académica, a cultura universitaria e a cultura popular, non? Sobre todo porque hai institucións moi importantes en Galicia que se forxaron e se crearon e tiveron súa orixe pois en faladoiros, en tertulias, en que, como no caso da Cova Céltica, o Murguía, o Lugrís, o Carré, etc., que era xente que non tiña estudos universitarios, eran totalmente despreciados, marginados, e a cultura académica e a cultura rural empezou a acosar este tipo de institucións, este tipo... Barreiro valorou sempre enormemente, ten dedicado moito traballo á cultura popular, a estas historias que fixeron os povos, a historia de Monforte, a historia que el
que procuraban daquelas a certas persoas. Por que? Porque sabía que eran datos históricos que había que manexar, que formaban parte da cultura, lóxicamente, tradicional, e que, aínda que non pasaran por o mundo académico, lóxicamente ele sabía valorar, non? Cal é, entonces, ese perfil algo máis que un historiador? É un título que non se estuda nas universidades, é dicir, pero é un título que lle outorga o povo, que lle outorgan os lectores. É un título, en definitiva, de intelectual. É dicir, que é un intelectual, se tuéramos ou pudésemos definir? Bueno, Borges decía, un clásico é aquel que é leído como clásico. Intelectual, pois pode ser a persoa que lida como intelectual, non? É dicir, cando hai conciencia de que esa é a lectura. Pero, lóxicamente, non lle podemos outorgar o povo e o lector, non lle outorga ese título a xente que opina de todo, de maneira como vemos hoxe en faladoiros, en tertulias, etc., que estamos constantemente, non porque non son precisamente as élites intelectuais as que valoran esa circunstancia, non? O intelectual, se quixéramos achegarnos, por exemplo, a él a través de Barreiro, eu chamo-lle cosmógrafo. Por que lle chamo cosmógrafos en vez de intelectual? Porque a intelectual está un tanto gastada, hai moita inflación a utilizarla, incluso hai xente que di nosotros, los intelectuales. Mire, ese non é un título académico, non ten vostede aí asinado por ninguén, nada. O intelectual é un título moi especial que, repito, non se concede, non se expende nunha tabacalera nin nunha universidade, non? Por que lle chamo cosmógrafos? Porque os cosmógrafos, entre outras profesións, son capaces de inventar, pois, e utilizar sextantes, mapas, portulanos, espellos. Hai un espello que se utiliza moito na pesca dos ríos, e supoño que aquí tamén, que son as persoas que levan unha pantalla con un espello e que cazan. Bueno, pois, por que? Pois o intelectual é ese cosmógrafo que inventa eses artefactos que nos permiten, a través deles, ver a todos algo millor. É dicir, de tal maneira que Barreiro puxo ao noso dispor toda unha serie de artefactos intelectuais, en este caso, artefactos intelectuais, que nos fixeron visible como país, que nos fixeron visible como nación, e que nos siguen honrando e que nos seguirán honrando mentras os seus libros circulen e teñan, lóxicamente, lectores. Este é o meu resumo do que significa Barreiro na nosa cultura contemporánea e a grandeza que lle proporciona a Ribeira, porque lle proporciona tamén a Galicia. Por que? Porque nos dotou de instrumentos capaces de ir e de mirar para o futuro e máis alá. Moitas gracias. Hai alguna pregunta, pois encantado que eu poida contestar toda vez que mi amiga. Nada, parabéns, Luis. Nada, un complemento ao que diste, porque por eso da ganadería de Barreiro, por lo tanto, un complemento, parabéns para a tua intervención na súa labor, fundamentalmente na Facultade de Historia. Hai que decir que cando Barreiro era a tese no 79, por certo, que a súa tesina é sobre a ilustración galega e a tese sobre o mundo campesino, non? Cambio de orientación. O Departamento de Historia Contemporánea, que seguramente o departamento máis potente hoxe en día na Universidade de Compostela, non existe. Está vinculado á historia moderna, onde dirixe fundamentalmente Antonio Eira Roel, e a xente de contemporánea está a escutar, e os estudios están bastante aparcados. E quero decirlo porque creo que é de justicia decirlo hoxe en Ribeira, que foi fundamentalmente Barreiro e Ramón Villares, de a tese en 31, en boa medida influenciado, por certo, por un que conoce Beatriz, un profesor Juan José Carreras Ares, catedrático de Historia Contemporánea, que é de Zaragoza, que os pon os dous un pouco na línea e eles construyen, e hai que decir, esa labor fundamental, construyen o Departamento de Historia Contemporánea. Juan José despois se vai, no ano 81 se vai de Santiago, pero é a labor deles
que Villares, pero é fundamental. No departamento que non existía, que era unha añadida de Historia Moderna, hoxe é o máis potente, máis becarios, etc. E foi unha labor dele, en boa medida, de Ramón Villares, o de crear o Departamento de Historia Contemporánea e as publicacións, e as investigacións, etc. E entón, bueno, nesta labor un pouco fora do ámbito biográfico, do ámbito, si destacar, porque algúns dos que estamos aquí somos da ganadería de Barreiro, e entonces pues, quería destacar esta labor dele, apostando e os esforzos que fixo e a obra tan fructífera, non? De toda unha serie de tesis leídas e seguidores. Entón, quería que hubiera constancia hoxe en Ribeira desta parte deste compromiso. Moi ben. Alguén quer aportar máis? Eu sí, eu quería preguntar, porque xa que estamos en Ribeira, estamos con Barreiro, e temos que ler a Barreiro, que lemos de Barreiro? Os 40 volumes, non? Que lemos de Barreiro? Que nos dis que temos que ler? A ver, vamos a ver. Un compendio que de alguma maneira reúne moitas destas ideas, pero se non todas, é a biografía, que é unha novela, a biografía, por exemplo, de Murguía. Digo por sinalar unha obra que está á venda aínda, é do 2010, o 12, e que de alguma maneira está todas estas cuestións que están aí metidas, porque mira, eu que tiven a honra de publicar con el, se lees a bibliografía de Barreiro, hai un dato un tanto relevante, que ves que ten un montón de obras en colaboración, non? En obras colectivas, porque Barreiro incorporaba conversacionalmente a todo o que lle rodeaba, inmediatamente se convertían en colaboradores. Cando eu falo do carácter do concepto conversacional que ten para a cultura, lóxicamente estábame referindo tamén a esa capacidade de rodearse de xente para dialogar. Mira, no epistolario salen aproximadamente 1.400 e pico de persoas, periodistas, escritores, profesores, médicos, de todas as profesións que había, non? O método de traballo que facíamos, eu transcribía e iba pasando a Barreiro as cartas, e Barreiro anotaba todos eses nomes que aparecían e facía a biografía, pero non a iba a levar a consultar en enciclopedias ou na Wikipedia, como fan algúns, que tal, non, el diante de min, ao lado, na mesa do lado, a man, fulanito de tal. Podía deixar en branco a morto, a dormir, tal, porque como eu non lembraba nese momento. Periodista tal, dirixeu este periódico, isto. Personaxes que quedabas asustado, non? É dicir, claro, eu que tiven algún outro catedrático ao lado, tive que dar patadiñas así no pé e dicir, mira, que non é Juan Manuel, que é José Manuel. Por que? Porque falaban de memoria, non? Ti sabes o que significa 1000 e pico de nomes secundarios totalmente heterodoxos. El decía que unha idea moi brillante, decía, cada cultura determina pola súa capacidade dogmática as persoas que teñen dereito a biografía e as que non teñen dereito a ser biografados, non? Imagínate como el, solamente desa perspectiva do coñecimento desa cosmografía cultural, se pode establecer eso. Cantas horas, canto traballo significa que a ti cho dan un libro, colles un libro, hombre, este concepto que non é xa tal, e que de repente ti noutro contexto estás lendo isto e dices, pero se este é tamén destes. Eses son os instrumentos que crean os intelectuais. Por iso lle temos os lectores que outorgar ese título que non se expende na universidade, non? Pois esa é unha obra asequible, amena, e que che dá a historia de Galicia. Todo, a historia de Galicia, é dicir, quedan moi poucos aspectos da historia de Galicia. Por que? Porque se introduce lóxicamente no mundo historiográfico de Murguía, claro. E Murguía, a pesar de non ter unha carreira, pois é o gran sabio galego do século XIX.
que o descubre el é o que cando leo o discurso preliminar di, este é unha xoia que non ten parangón en toda a historiografía europea da época. E claro, esas son letras áureas. Que non pon aí de reo? Na Universidade de Santiago Murguía non existía, era Vicente ou era Padín ou era xente que non pon e quen do que hoxe estamos orgullosos todo o país, non? É dicir, un home que chega a Madrid e que se senta ao lado das grandes autoridades do mundo do periodismo, do mundo da historiografía e demais, a pesar de ser tan pequeniño, e que estaba aí, era o marido incluso había un home machista medio quen reivindica ese enorme xigante que é un constructor de Galicia, ao que se refireu el con esas palabras, un constructor de Galicia. Bueno, pois esa é unha obra que polo que pode compendiar todas as ideas fundamentales é unha obra moi axeitada para ler. Alguén quer preguntar algo máis? Bueno, pois nada, agradecer aos profesores dos Luisaxentos que aceptaron a nosa invitación nestas primeiras jornadas de historia que esperemos que tengan continuidade outros anos. Tamén agradecer a presencia de Beatriz, a viúva de Xosé Ramón, pois, que disfrutaran estes días destes esperamos que o Concello poda organizar algún acto de homenaxe con motivo do 90 aniversario. Estou tratando de averiguar en que rúa naceu, porque non se ponen de acordo nin o registro nin a parroquia. De calquera maneira, falamos da biblioteca de Barreiro sempre. A biblioteca é de Barreiro e de Beatriz López Morán, lógicamente, non? Porque levan moitos anos juntos e a biblioteca incrementouse estando os dous, lógicamente, non? Pero temos ese hábito, a biblioteca de Barreiro, e me preguntaron cantos libros de Barreiro. Barreiro máis Beatriz teñen moitos libros, pero non son libros porque eu ainda hai pouco tempo que un personaxe galego teño cerca de 20.000 libros. Pero mire, usted é un fraude, porque cada vez que vai unha visita á súa casa e lle ve 20.000 libros, usted non leu nin 1.000. Bueno, pero resulta que calquera que acompañe a Barreiro e a Beatriz, que agora tamén ela, lógicamente, sabe exactamente igual, Reino era capaz de encontrar un libro calquera que lle preguntaras no medio dun piso de 200 metros cuadrados, os cuartos de baño, as cociñas e todo forrados de libros, e collía e traíeche ese pequeno libro que ti lle pedías, era capaz de ter. Por qué? Porque, lógicamente, era un home que non tiña a biblioteca de Adorno. A biblioteca estaba para proporcionar información, estaba para crear o que decíamos, esa comunidade intelectual dialogando, como decía Quevedo, cos difuntos, non? O sea, máis alá de dos tempos e das tal. Por tanto, evidentemente, é unha biblioteca matrimonial que se chama, ademais, cando se descríbese unha biblioteca matrimonial e que afortunadamente, neste caso, quedou nas mellores mans polo coñecemento directo que ten desa biblioteca. Claro está. Moi ben, bueno, pois moitas gracias por acercarse e disfrutar estas xornadas. Esperamos, como dicía, ter continuidade. Esperamos tamén poder dedicar a recollerlas en folleto as actas destas xornadas e as intervencións dos distintos ponentes. Esperamos contar con o José Luis para o ano que ven sobre outros temas, non? Eu antes enseñaba este libro sobre un outro ribeirés, Enrique Fernández Sendón, do cal é o autor da cabeza, non? Sí, co-autor, con Muxío Ovilla. Sí, era un compañeiro de claustro, fixéramos ese libro. Outro sen aí para que mo delito. Entrevistáramos a Elvira, que era a irmán, e foi a que nos facilitou moitas fotos e moitas cousas que figuran aí no libro e que nos rescatamos. Fersen é un personaxe
España, no mundo hispánico en xeral, menos en España, ainda que en Hispanoamérica non hai teóricos do marxismo. Ele foi un dos grandes teóricos do marxismo, non? Foi un gran teórico, fixo colaboracións espléndidas, é un home moi valorado no mundo intelectual marxista da época, non? Entonces, bueno, foi un pouco rescatar a súa figura, toda vez que tiña unha relación moi importante con Rianxo a través dos Voltaire e dos Dieste, non? Entonces, bueno, que caeron as circunstancias e publicamos esa pequena, que non chegamos a presentar en Ribeira nunca. Pois quedamos comprometidos para... Por certo, no mes de maio, este libro vamos a reeditar a comisión. O Solís vai a participar con Fidel. Con Fidel, animo ao Concello de Ribeira. Ademais, vamos a hacer un homenaje a Fersen e ao irmán Manuel, presidente do Comité de Defensa da República de Ribeira, asesinado en Boixaca. Un home dunha talla enorme. E no mes de... xa está concellada, aproveito para decir que esperamos o apoio do Concello. No mes de maio vamos a presentar, reeditar con José Luis, con algunhas cousas novas que nos facilitou el e outras que conseguimos, de un nome absolutamente excepcional. Entre outras cousas, que foi o primeiro no mundo que falou de don Antonio como algo non limitado. E a talla de Fersen como intelectual, sobre todo nese 10 anos que pasa en Madrid, vale? É excepcional. Entonces, bueno, pues xa, por certo, xa me coñece, non sabía, no mes dentro dos meses presentaremos en Ribeira, esperamos o apoio do Concello, reeditaremos este libro que non se pode sacar adiante, que é Edición de Castro, e homenajearemos a Enrique e a Manuel, como merecen, dos ben ilustres ribeirenses. Eu tamén quixera, non sei se Beatriz nos quer comentar algo, o papel do pai de Pepe na súa influencia, porque tamén era un gran escritor, nacido no Son, Barral, bueno, creo que podía ser unha Creo cosa. que sí, que tuvo mucha influencia en la dedicación a la historia de Pepe. Su padre no tenía estudios de historia, pero era un aficionado, escribía muy bien y sobre todo se dedicaba a la historia local. Yo creo que tuvo influencia en la carrera posterior de mi marido. Moi ben, pois moitas gracias por participar nestas jornadas, que son de disfrutar, e vémonos Deus mediante. Esperemos que no acto de homenaxe a Fersen, pouco coñecido, por desgracia, moi pouco coñecido e recoñecido, e que creo que merece a pena. Un home, pero de talla, pero estamos falando de Coreas con Neruda, con Alberti. Bueno, eu tratou, José Luis, además que sabe ben o tempo, pero un home de unha talla, pero impresionante. Parabéns a José Luis, pero fai 30 anos, pero esperemos que agora, nesta labor, que Ribeira e lle conceda, que xa o digo aquí, ou unha plaza, ou unha rúa, que ben non merece, ben non merece, non hai outros que non merecen que teña, eles dous, esa familia, como Manuel, presidente do Comité de Defensa Republicana, que foi asesinado, e ele, nunha triste vida, despois, cando no ano 40, volve para aquí. E entón, bueno, pues, evidentemente, invitamos a todos ao mes de maio a presentación deste reedición Boa Medida. Moi ben. Nos vais.